As alegacións presentadas polos grupos da oposición engándense ás 30 propostas formuladas polo Goberno de Ribeira para mellorar e actualizar o PEMUS. Boa parte delas refírense a cuestións xenéricas como a revisión das actuacións no seu custo e programación anual, así como a adecuación da composición da mesa de peonalización para transformala nunha mesa de mobilidade. O Executivo plantexa ademais a actualización das ordenanzas municipais de xeito que se contemple o tránsito en vías peonís, autocaravanas, patinetes e outros vehículos eléctricos. Pensamos que a mesa de peonalización, cambiando os seus componentes, é dicir, cambiando por adición, como pode ser do sector educativo, pode ser de servir de propia mesa da mobilidade, pero despois agora xa hai, creo que, normativas que permiten aprobar as ordenanzas sobre patinetes eléctricos ou sobre autocaravanas. Propoñen ademais unha serie de medidas para promover a mobilidade a pé e o transporte público. Incentivar o que é a mobilidade a pé, eso pois implica ampliar toda esa zona peatonal, que esa zona peatonal sea accesible, corredores pois seguros para os colexios, e que tamén pensamos que en esa jerarquía viaria, a parte do peatón, que sempre é o que ten que ter esa preeminencia, pois tamén o uso da bicicleta, non que mellore o que é o servicio de autobuses, seguindo moi de cerca o que é esa concesión, dando a posibilidade de que haya maiores frecuencias, sobre todo directa a Santiago, a los campus universitarios, que se deben a posibilidade de transbordo entre o que son as parroquias e tamén a salida cara a Noia e cara a Santiago, e, lóxicamente, tamén a mellora das súas infraestructuras, como son as marquesiñas e, sobre todo, a nova terminal de autobuses. Por último, dende o Goberno de Ribeira apostan por realizar un estudo para a implantación do transporte marítimo e a conexión por ferrocarril da comarca.